Eu non me vou centrar ni na débeda que ten, ni nas características empresariais de Freire Mar, que eu creo que están máis que claras e que quedaron máis que claras nas intervencións tanto da mañán como agora pola tarde. Pero sí creo que é importante incidir en como é a plantilla que ten Freire Mar. A plantilla de Freire Mar é unha plantilla fundamentalmente de traballadoras, moitísimas mulleres, e unha plantilla nova, relativamente nova, o cal implica unha plantilla con menores a cargo. Con lo cual unha situación dramática, porque ademais moitas veces as mulleres forman familias monoparentais, posto que normalmente se fan cargo casos de separación dos fillos, e moitas veces con desgracias con pouco axuda por parte dos compañeros, e isto crea unha situación social pois grave para estas mulleres que se miran abocadas ao desemprego sin dereito, sin que se lles pague dereitos si teñen, sin que se lles pague a súa indemnización e sin que se lles pague o finiquito, ni siquiera diferido como de Bárcenas. Estos non reciben ningún finiquito. E o que chama a atención é que ante esta situación, que fai o goberno? Botarlle a policía encima, como sempre. Está actuando exactamente como actuou con Conservas Cuca. Manda a policía a proteger os intereses dos delincuentes, que a propia Xunta recoñece, e se decía o señor conselleiro, que os cartos públicos que se lle deron co compromiso de manter emprego terían que devolvelos. Entendo que non é a solución. Parece unha saída de madre do conselleiro que devolva os cartos, como se soluciona, non, a solución é manter os postos de traballo. E os postos de traballo non se van a manter se permite que a policía, os corpos represivos do Estado, estean sempre ao servicio dos mesmos. E vaya unha empresa a proteger aos empresarios delincuentes que non lle pagan a indemnización aos traballadores para que saquen o material e se queden con todo e saquen o seu beneficio e deixen de pagar os traballadores. É vergonzoso. É vergonzoso o que está pasando. Pero é máis do mismo, é a política do Partido Popular. Como actúa o Partido Popular? Que está preparando o Partido Popular ante unha situación económica terrible para os traballadores e as traballadoras deste país? Represión. Outro día mirábamos cos traballadores de Navantia. Non sei cantas guilleras da policía había. Cada vez que se acerca, o miramos con Tesolar, o miramos con Alimentos Lácteos, e o miramos con Freire Mar. O Partido Popular ten que protexerse dos traballadores, por algo será. Por algo será que teñen tanto medo a clase traballadora como para que non se podan acercar ao Parlamento. Algo estarán facendo moi mal. E o que están facendo moi mal é desprotexer totalmente a clase traballadora para protexer a todos os delincuentes, a todos os botines e compañía que mandan a policía protexelos, a esos que rouban os cartos públicos, a esos que empobreceron este país, mentras cargan contra a clase traballadora, mentras compran máis material antidisturbio para que os traballadores e as traballadoras non teñan dereito nin a reclamar o que lles pertenece. Esa é a súa auténtica política, esa é a súa estrategia contra a crisis. Non hai máis, non hai máis. O se falábamos de RSI 3, é que non van a quedar empresas onde aplicar nada. É que están permitindo que se destruya todo. Están permitindo que empresas que non son galegas, como é o caso de Freire Mar, pero que cobraron moitísimos cartos de subvencións do goberno galego para manter emprego en Galicia, para crear emprego en Galicia, se marchen con todo o dinheiro e sin pagar nada. Por lo tanto, está claro, é moi difícil cobrar unha indemnización. É moi difícil manter un salario digno. Porque para eso o Partido Popular anda pronto para legislar en contra dos traballadores. Ora, é moi fácil roubar e estafar. Para eso o Partido Popular tamén é moi consentidor con todos eles. De Rafa, lle vengo algo.